Vale. Eu son Andrés Rodríguez e son o director da intervención deste ano, 2025, no Castro de Trelle, e estamos no primeiro día de campaña. Nesta primeira campaña o que fixemos foi definir as dúas áreas nas que vamos a intervir. Estamos ahora mismo na zona de Trelle, e na zona de Toén, e donde o ano pasado se fixo unha sondaxe na que identificamos nun dos sectores da mesma os restos dunha estructura, posiblemente unha estructura habitacional, que ten unha forma circular aparentemente. Este ano o que fixemos foi trazar unha cuadrícula de 6,5 metros por 3,5 metros. E o que intentamos é sacar en planta a estrutura completa. Ademais tamén acabamos de definir máis ou menos a área de excavación que faremos na zona da muralla, e tamén trazaremos unha sondaxe de uns 9 metros por 7, cruzando transversalmente a liña da muralla para intentar identificar tanto a liña e o estado da conservación da muralla como algún tipo de estructura anexa que poida relacionarnos, digamos, a muralla coa ocupación do xacemento.